acto, porque imos un pouco de presa, porque Xosé Manuel Pereiro, como boa estrela, non conduce, anda en transporte público. O Paco Rodríguez, igual. Ten un tren ás 9:30 e non quere chegar tarde, tampouco queremos que o acto quede curto por culpa destas cousas. Entón, se vos parece, empezamos. Eu simplemente vou presentar eu, que son César Lorenzo, sempre digo que son un orgulloso editor deste libro, son director da editorial Aire da Allariz. É a primeira vez que presentamos aquí en Cartabón, entón permitideme que lles dea as grazas ás persoas de Cartabón por acollernos. Sempre un placer estar nunha librería onde entres e hai tantos libros en galego que chaman a atención, que están á vista, non hai que buscar unha mesiña onde hai 4 ou 5 novidades. Aquí hai moito libro en galego e tamén están os libros de Aira, que tan pronto cheguei xa estiven a buscalos e están moi ben destacados, así que moitísimas grazas por acollernos e polo cariño co que tratades o noso catálogo. Hoxe imos falar dun libro, Reboiras, o camiño da rebeldía, con Xosé Manuel Pereiro e Xurxo Martínez, que son os autores, e con Xosé Manuel García Crego, que é un dos protagonistas do libro, porque pertence a esa xeración de testemunhas que foron entrevistados para a obra, que dan a súa opinión e que coido que manteñen un poquinho o espírito do que é este libro, non? Penso que todos coñecemos o Reboiras mito, os Reboiras que estaban nas pintadas e nos cartaces, os Reboiras dos que nos falaron neste caso, os meus maiores. Eu teño 44 anos e para min Reboiras pertence á xeración anterior, pero moi pouco do home, moi pouco das cousas normais que facía, de como chega a ser esa figura, de como sendo tan noviño xa se involucra en tantas cousas tan diferentes. Coido que é un libro que os que non o lestes o ides desfrutar, porque se lé con moita facilidade. É un libro que xunta dunha maneira, coido que moi ben fiada, a historia e o xornalismo pola parte de Pereiro, a historia pola parte de Xurxo Martínez. E pouco máis dicirvos, simplemente que desfrutedes deste diálogo entre eles, e animovos tamén a participar, porque vexo algunhas caras que efectivamente sodes protagonistas do libro, e será un placer para os demais escoitarvos nesta hora. Nada máis, moitísimas gracias por virdes. Moi ben, moi boas tardes. Desde logo, Aire Editorial, que ten un nome precioso para unha editorial e para calquera cousa. Aire Editorial é unha maravilla de nome. Desde logo non hai máis que dicir que acertaron e que hai que estar moi agradecidos de que a editora asumise esta obra que, desde logo, desde o meu punto de vista, é unha obra moi boa, non? Bueno, aquí temos dous veteranos da escrita, da palabra, un é un pouco máis antigo, que é Pereiro, e aquí temos a Xurxo, que tamén leva, é máis novo, pero leva xa o seu tempo traballando, cada un dos dous, sexa obra individual ou colectiva, pois teñen xa unha serie de títulos no seu haber, de maneira que a comisión do 35 aniversario do asasinato de Reboiras, que foi de onde saiu a idea deste libro, pois eu non a represento, pero sou componente, e creo que ben contenta e ben afortunada foi de escoller estes dous autores, porque o resultado é francamente bo. Temos a mellor biografía de Xosé Ramón Reboiras das realizadas a día de hoxe, cun aparato gráfico que descoñecíamos. Durante anos a iconografía de Pepe Reboiras reducixe a un careto lamentable tirado dunha foto da clandestinidade. Nos últimos tempos isto mudou para ben. Esta biografía non é unha axiografía, un santoral. Nesta obra, a figura de Reboiras cobra unha dimensión equilibrada global, quer no persoal, no político, no cultural, no sindical ou na actividade armada. Hai detrás un importante traballo de documentación e de inquérito directo a persoas que con el compartimos militancia, un esforzo moi de agradecer. Porque ademais, Reboiras, o camiño da liberdade, da rebeldía, trascende o xénero biográfico para se converter nun relato histórico comprobado da historia do UPG no período que vai de finais da década dos 60 ao ano 1975. De maneira que esta obra é xa, na miña humilde opinión, un clásico que ven colocar as cousas no seu sitio no que a este mundo upegallo se refire. Sempre haberá cuestións, disquisicións, díxomes,
O certo é que os nosos autores non teñen que eu saiba relación partidaria, de confesionalidade ou, cando menos, fixeron exercicio de distanciamento, dando lugar a este relato despresuizado. Por isto penso que a obra merecía un formato un chisqueño máis grande. Bueno, isto xa é algo que... Vicio, que, bueno, vicio profesional. Algo de... No, profesional non, pero bueno, é que como considero, e outras moitas persoas consideran que un libro cabal e ben montado, parece que merecía un poquinho máis, pero, insisto, a función editorial aquí é clave, bueno, é fantástico que asumisen a edición da obra. Pouco ou nada queda atrás deste libro. A lenta e ás veces desesperante demora na chegada de resultados no crecemento militante, da influencia social, cando o PC e Comisións Obreiras, por exemplo, aparecían de cote na prensa do momento, foise superando a medida que se levantaron alicerces organizativos nos distintos sectores, como no mundo obreiro, no labrego, na cultura. Todo isto está no libro, perfectamente probado e explicado, como tamén o está, xa que estamos en Vigo, a historia da Asociación Cultural de Vigo, de importantísima base eficaz e cobertura das actividades formativas e informativas do galeguismo de esquerdas. A clandestinidade, a operativa discreta, ralentizou tal vez o desenvolvemento da UPG, pero tamén se demostrou necesaria para que a estrutura organizativa non fose liquidada as primeiras de cambio, de maneira que até o ano 1975 non foron moitas as detencións producidas, nin se produciu estrago maior nesa estrutura. A figura de Xosé Ramón Reboiras percorre os distintos períodos e queda demostrado o seu importante papel na posta en marcha das iniciativas colectivas. Como tamén se asenta a trascendencia, a función esencial de Xosé González Martínez, aquí presente, na elaboración e dinamización de estrategias e tácticas en momentos en que a política transformadora era máis unha vontade que unha realidade palpable. Neste sentido, a dedicación ao estudo dos clásicos e a elaboración de documentos sobre a conxuntura socioeconómica de Galicia, análise concreta da situación concreta, foron permanentes. A finais de 1972 faise público o texto conxunto PSG-UPG, que, na miña opinión, constitúe, con o atraso económico de Galicia de Xosé Manuel Beiras, actualización teórica, base fundamental para a elaboración dunha estrategia para a liberación social e nacional de Galicia. Aí atopan a súa amálgama teórica a ANPG, Asamblea Nacional Popular Galega, e o Consello de Forzas Políticas, 1976. Entidades ambas as dúas de grande importancia no momento do cambio producido á morte de Franco. Isto non o di o libro, entre outras cousas porque o relato termina precisamente na data do asasinato de Pepe Reboiras, pero xa que estou aquí e permíteme afirmalo. Con ser esta unha crónica moi completa, moito máis que unha crónica, non entra, porque non era o seu obxecto, no debate sobre o período no político e máis en concreto sobre a virtualidade, a necesidade, a oportunidade, a orixe da decisión da utilización da violencia, neste caso, e das sucesivas conxunturas en que se produciu, quer no lar, no exército guerrilleiro, etc. Fora dos documentos antes indicados, alén de ensaios publicados en revistas de programas electorais moi puntualmente ben elaborados, carecemos durante décadas desa imprescindible elaboración teórica baseada nos momentos históricos que vivimos. Por moito amor á patria que se exprese, o que hai é máis urxencia polo éxito electoral pola ocupación das institucións que outra cousa. Desde o meu punto de vista, as máis profundas propostas con base científica produto do debate veñen hoxe de organizacións de base, quer defensoras do medio ambiente, do territorio, quer do mundo da cultura, quer do cuidado e atención polos patrimonios históricos. Ben, isto é algo que eu estou dicindo aquí e a mellor non debía dicirlo, pero está dito. Ora ben, con Reboiras ao camiño da rebeldía, consolídase unha base formal e metodolóxica para un estudo cabal dos últimos 50 anos da sociedade da nación galega. Moitas gracias. Por respeto á idade, non?
Esta xuventud. Bueno, pois, primeiro, moitas gracias a Librería Cartabón por acollernos, o noso editor César por acompañarnos, a Crevo por esta introducción e a Pereiro por chamarme e darme a oportunidade de colaborar con el neste libro. Un libro que tivo un parto lento, do cal somos conscientes e do cal temos falado en numerosas ocasións, pero do cal tamén temos a sensación de que foi un resultado favorable, ou polo menos positivo. É difícil reconstruir unha biografía a partir de documentación clandestina da cal se conserva unha parte e outra non, da cal pode haber algún documento que tivese no seu momento unha mínima difusión e na perspectiva actual, como é un documento dos poucos que temos acceso, podemos dimensionalo excesivamente. E sobre todo é difícil, cando se fan as entrevistas aos protagonistas, e aquí hai varias persoas ás cales agradecemos que colaborasen no libro, facer o cruce de contrastar as impresións, as ideas do que sucedeu, os datos do que pasou tal día ou naquela reunión. Ás veces é a propia memoria que falla, outras veces é a necesidade de reconstruir as nosas propias biografías, que é algo natural e humano, non é en ningún momento unha crítica. Todos, ao final, nas nosas vidas, ás veces tenemos que, cando relembramos o pasado, o que non nos interesa ou aquilo que nos puido facer algo máis de daño, deixámoslo a marxe e tratamos de reconstruílo con factores máis positivos. Entón é difícil sacar un libro en que falan 50 persoas aproximadamente, en que determinados aspectos hai distintas versións. Nos o que tratamos foi de contrastar todo, absolutamente todo o que se conta no libro. Haberá, efectivamente, xente que poda puntualizar algúns aspectos e poda ser certo que nos quedase no tinteiro, e haberá outras cuestións que non serán a mellor indicadas para poñer neste libro. É un libro que recupera a memoria de Reboiras e con el unha memoria de grupo, porque pensamos que a memoria histórica moitas veces cínguese ao período da República e da Guerra, ou os anos inmediatamente posteriores á guerra. Pero memoria é todo aquilo que sucede antes de nós e contribúe a explicar o que sucede no presente. Se aquí hai xente que no final do tardofranquismo estivo disposta a loitar dende a clandestinidade, a sufrir tortura, porque aquí hai xente que foi torturada na cadea de Príncipe. Non estamos falando do ano 42 na prisión de Madrid ou na prisión de Barcelona. Estamos falando do ano 74, 75, 72, as grandes folgas que foron un verdadeiro impulso democrático en Galicia, que foron unha referencia e da cal, cando se di que Galicia sempre é un pobo moi sumiso, que é un pobo máis manso que as vacas, incluso cando se reivindica con a demanda de desprecio de que Franco era galego, esquecendo, por exemplo, que Lister tamén era galego, que foi o principal rival militar no campo de batalla, pois temos que reivindicarnos con orgullo dese movimento obreiro do ano 72. Toda esa xente constitúe a memoria máis cercana que temos da resistencia a unha dictadura militar que no ano 75 aínda, como sabemos, mataba, verdade? Entre eles, dos 5 últimos, 2 galegos, 2 vigueses. Todo isto ten que servir para facer no libro unha reflexión, para poñer en valor a figura de Reboiras dentro do seu conxunto. Porque outro aspecto que nos interesaba era deslindar o mito e a construción dun mito que en algún momento pode ser necesario na medida en que poda servir como un elemento de cohesión, como un elemento identificativo, como unha imaxe de grupo. Pero non se pode entender que haxa persoas predestinadas. Non hai ninguén tocado por un dedo divino. Por lo menos eu non creo niso, ou nós non cremos niso. Do que se trataba era de explicar o perfil humano, de explicar como se desenvolven os acontecementos para que determinadas persoas teñan que asumir as responsabilidades que tiveron que asumir. Moita xente podía pensar, Reboiras estaba destinado a crear un grupo armado. Non é verdade. E no libro contamos que ni tan sequera él era a persoa indicada inicialmente para formar ese grupo. E explicamos por que se dá esa razón pola cal Reboiras asume esa responsabilidade.
E este apartado da loita armada ensombrece, asombra a outra figura e outro perfil de Reboiras, por exemplo, o Reboira sindical. E o sindicalismo nacionalista é hoxe o maior ou a maior herdanza que nos deixastes moitos dos que estades aquí. Porque podemos despois puntualizar se nos gusta un poquinho máis a CIGA, nos gusta un poquinho máis a CUT, ou se nos gusta un poquinho máis a CGT. Bueno, o sindicalismo nacionalista, CGT, digamos, son colegas, pero son de outra corrente. Pero a reflexión sobre o sindicalismo nacionalista, dame certo reparo falar cando aquí hai tantos rostros que o vivistes en primeira persoa, é dunha proeza extraordinaria. Hai que lembrar que falar galego nunha asamblea de obreiros no ano 72 estaba mal visto. Había que dar explicacións por que se falaba en galego, cando os obreiros falaban en galego. Pero, como quen vai hoxe ao médico, os vellos cando van ao médico e din que falar en castellano porque é de respeto. Aquí contase a anécdota de Pavón cando vai nas folgas de Astano levando os cartos que tiña de unha expropiación da UPG, dun fondo, non? Dun fondo. E non le permitían falar en galego, dixo, collo os cartos e marcho. Primeiro enseñounos, para que viran que era certo. Que non iba de troll. Pero esta é a realidade de hai 40 anos, 50 anos. Entre obreiros galegofalantes estaba mal visto falar galego en público. Isto hoxe en día cambiou. Hoxe está mal visto moitas veces nunha asamblea de traballadores, aínda que cada vez imos retrocedendo, pero aínda hoxe en determinados espazos está mal visto que un traballador non fale en galego nunha asamblea de obreiros. O sindicalismo nacionalista é a primeira forza sindical. E xa digo, podemos poñer os puntos, as comas, as parénteses e todo o que se queira. Pero se sumamos a CIGA e sumamos a CUT, isto é o que temos. É o maior proxecto colectivo que temos e que se construiu dende a esquerda. E fostes moitos os que estades aquí. Reboiras ten un papel esencial nese sentido, non? Na súa actividade cando ele está na Coruña, cando se reúne cos células obreiras, cando comeza coa prensa obreira, que servía como un elemento de discusión, de debate entre os pequenos grupos que existían no contexto da clandestinidade de todo, non nos esquezamos. Tamén hai que retirar o mito do que falaba Crego da imaxe dos Reboiras de perruca e bigode e rostro serio. Este é o Reboiras que temos en todas as fotografías deste libro. É un home de cabeleira longa, densa e sorriso no rostro. A imaxe do Reboiras ao lado dunha metralleta tamén é falsa. Cantas metralletas houbo no UPG? E haberá xente que diga, non, eu mirei un día, e ben, os que formaron parte do comando do grupo armado da UPG contrastamos e fomos preguntando. E aquí cóntese hasta que límite era precario esta cuestión. Temos que facer unha reflexión neste sentido conxunta de que maneira contribuímos todos a dar unha imaxe equivocada de Reboiras. De que maneira utilizamos esta fotografía moitas veces, podemos incluir moitos de nós, para trasladar esa imaxe do 12 de agosto da homenaxe, e realmente non se trataba dunha cuestión de valentía, non se trataba dunha cuestión de quen tivo máis valor de empuñar un arma, non é verdade. Era a responsabilidade dese momento que alguén ten que asumir. Esta é a cuestión. A entrega, a responsabilidade do momento histórico do que creen que se debe facer. En ningún momento, tamén se explica aquí, existe cuestión de atentar contra ninguna persoa, ni contra ningún tipo de atentado de mortos contra militares, ou gardas civis, ou represores, etc. É falso tamén o mito, moitas veces extendido, da relación con ETA e os vascos. Todo o contrario. Foi a raíz dese contacto con ETA onde participa o famoso Lobo, o espía que estaba integrado nas estruturas de ETA, quen provoca a caída do 12 de agosto que desenvolve posteriormente todo o aparato represivo. Pero non é verdade de que ETA fose unha estrutura ou un punto de apoio, porque outra cousa que eu penso que temos que reivindicar, incluso nos ensaios, nos libros,
nas conversas, é que a nosa principal fonte de nutrición é Portugal. Aí estaba o aparato, aí estaba o apoio, e cando chegou o 75, onde marchan xente como a Creu que está aquí, marchan a Portugal, onde están e os acollen os militares e os camaradas portugueses. Fálese tamén da importancia que ten a asociación cultural e o movimento cultural daquel momento, como unha tapadera que servía para realizar actividades permitidas que a súa vez facilitaba que determinados militantes pudesen distinguir ou detectar que persoas había que captar para o partido. Aquí explícase como era a estrutura interna da UPG, como funciona un partido na clandestinidade. Hai asambleas, escollense os directivos en asamblea aberta, hai delegados, como se pide a entrada no UPG, un correo electrónico, unha carta, unha petición, como funcionaba todo isto. E precisamente todo isto funcionaba cunha xeración que estaba entre os 20, 25, 30 anos. Isto tamén hai que poñelo en relación con todo o que dixen anteriormente, o sindicalismo nacionalista, da construción do movimento cultural, etc. Es que realmente é un traballo extraordinario. 20, 25, 30 anos, non? Collían o coche e atravesaban esta nación agraria poñendo espirais, siglas UPG en cada esquina, ata que hai un momento en que o PC di: cuidado que estes muchachos son demasiados. Non eran demasiados, o que pasa que era un voluntarismo e un entreguismo absolutamente excepcional. E con esta última reflexión tamén acabo. Dentro da vida de Reboiras e das responsabilidades que tocou asumir a Reboiras, hai unha reflexión que eu aprendí nos primeiros textos de literatura marxista, con 15, 16 anos, comecei a ler este tipo de literatura. E había un lema que decía: a cada quen segundo as súas necesidades e de cada quen segundo as súas capacidades. Eu creo que isto, Reboiras e a xeración de Reboiras, con todas as tachas, con todos os puntos que o tempo e a distancia que iramos poñer, lograron facer. Porque senón non se explica o éxito daquel momento. Da nada do sindicalismo nacionalista, como decía, o que somos hoxe. Da nada do movimento cultural máis folclórico, máis literatura, o que foi o movimento cultural daquel momento. E no político, a reflexión tan profunda que se fai para unir nacionalismo e esquerda, porque tampouco nos podemos esquecer de que a aliaxe entre nacionalismo e esquerda nace no ano 64, fundamentalmente, tamén co PSG no 63, pero no 64 ca UPG. Nesa primeira xeración encargada de fundar o partido, e cunha segunda xeración, a que entra no 69 e 70, que é a que traslada toda esa teoría, o terra e tempo, o voceiro, e que, sobre todo, trata de levar á práctica o que se está dicindo nos textos. A mellor, para os que estades aquí, sodes daquela época, pode resultar repetitivo, pero a mellor para os que somos máis novos, e chama a atención, Reboiras, como a moitos de vós, entraban nas fábricas, pedían un traballo, pasaban 2, 3 meses, creaban unha célula obreira dentro da fábrica e abandonaban o traballo para irse a outra fábrica. E así era aquela mentalidade de que era posible aquela loita contra o franquismo e a mobilización democrática tiña que tumbar o franquismo. Dicen que era a última, era a penúltima. A última, e con isto acabo. Non hai moito, nada, unha semana, precisamente un dos membros do comando que formaba parte con Reboiras, do comando armado do UPG, dicíame que nos anos 80, cando comezou a entrada, digamos, non me acordo se era do BNPG, supoño, sí, BNG, PNPG, naquele momento 81, 82, houbera unha iniciativa para poñerlle nomes de Reboiras as prazas e as rúas dos gobernos das vilas ou cidades onde gobernaban. E decíame que se pedira que aquel tema había que deixalo un pouquiño aposentar
pois se podía trasladar unha imaxe relacionada co terrorismo. Este discurso que se impuso fundamentalmente dende fora, aínda que dende dentro do nacionalismo ás veces se pudese cometer este erro, tivo unhas consecuencias graves na miña forma de ver. Reboiras foi un demócrata que loitou con todo o que tivo a súa man contra unha dictadura militar. En Francia hai placas postas en cada esquina de París de persoas que atentaron contra a ocupación nazi. En Alemanha hai placas de persoas que atentaron contra os intereses nazis. En Inglaterra, en Bélxica. Non era un terrorista. Como ás veces incluso no discurso da dereita aínda se escoita, non? Como foi o famoso, hai un ano, 2 anos, cando dixera a portavoz do PP que o pai de Pablo Iglesias era un terrorista. E hai xente que lle cala isto, porque non comprende que a unha dictadura militar hai momentos en que hai que enfrontarse de igual maneira, pero con un único objetivo: tumbar unha dictadura para conseguir unha democracia. Por iso, neste libro, tratamos de desmitificar todo o que se veu dicindo nesa dirección, poñer en valor a contribución nos diferentes campos de acción en que participou Reboiras e, de alguma maneira, comprender que el formaba parte dun grupo e que non existe nada neste mundo que se poida facer de maneira individual, sino todo é resultado dun esforzo colectivo. E disto é aínda do que temos que seguir aprendendo para gañar o futuro. Gracias. Ben, eu vou ser breve, de verdad, e se non que se me demande, entre outras razóns porque me parece, síntome un pouco, bueno, pois, un pouco avergonzado de ter que contar obviedades a xente que me contou a min o que as cousas, non? Devolverllas en plan, sabían ustedes que, pois, sinceramente, dame bastante cosa, non? O sea que non vou explicar nin quen era Reboiras, nin... Vou tentar decir o que supuxo para min o libro, non? Como era antes e como son despois, non? A parte de 10 anos máis vello. Bueno, en primeiro lugar, este libro existe gracias a Xurxo. Bueno, existe gracias a Crego, existe gracias á Comisión, pero existe gracias a Xurxo. Porque sin Xurxo eu andaría escapando de Crego e de outra xente dicindo, que pasa co libro? Digo, non, un momento, porque, bueno, desde que recibín aquela encarga pasou cosas como que a un tal Luis Pereiro lle deron o Día das Letras, despois puxémonos a facer unha revista que se chamaba Luces, pasou de todo, e eu, mentre seguía entrevistando, tiña unha entrevista con Pepe, incluso en vídeo, que está tamén 10 anos máis novo, polo menos, con Crego, tú non estabas en vídeo, creo, porque non. E entonces seguía tendo, pois tiña moi claro o comezo do libro, e se acabou. Pero, digamos, este libro existe gracias a Xurxo, que sempre fai falta un historiador para que poña as cousas ao dereito, non? Pois para min, que ainda son, bueno, non son coetáneo de Moncho Reboiras, pero si máis cercano, pois para min, pois eso, eu tiña un chaveiro por aí, que debo ter ainda por algún sitio, con aquela cara que ninguén reivindica, non só reivindica, sino que algún día imagino que o tipo que fixo cara a esa icona debería ser xuzgado no seu momento, non? Porque moitos dos males veñen precisamente por esa cara, non? Decía Samuel Johnson que non é sensato escribir en media liña sin que haxa cartos polo medio, non? Eu empecé este libro e rematamos, digamos, este libro pasando moi ben porque fomos falando cunha serie de xente e escoitando historias da mocedade, desa xente que é a época en que, bueno, eres máis feliz de que pasaras mal, non? Entón, porque
porque xa pasou, non? E escoitando, bueno, historias realmente duras e ao mesmo tempo realmente, pois algunhas bastante paveras, non? E démonos conta, eu deime conta dunha cousa que decía antes surxe o tema de, bueno, que era unha ditadura, era unha loitar contra unha ditadura militar, as placas que recordan os loitadores en Francia hai poucas placas, quer dizer, hai moita literatura da resistencia, pero hai máis literatura da resistencia que placas, pero vamos a ver, mentras mataban as reboiras, os Sex Pistols creo que xa estaban ensayando. Quer dicir, non é que isto fora, digamos, algo que pasaba dentro do rexurdir do rexurdir dos fascismos, non, isto estaba pasando cando, digamos, no noso marco xeográfico e tal, estaban pasando cousas como naceu o polo, digamos, iconas da modernidade ou do mundo normal, estaban pasando ao mesmo tempo que a xente lle disparaba, a policía lle disparaba a xente polas rúas, non? Que iso é, digamos, a diferencia sustancial, a fractura que hai abismal entre o que era este mundo e o que era o mundo normal, non? E por outra parte, aparte do que decía Xurxo do tema do sindicato, non? Daquela, bueno, os partidos pois crecían como cogumelos despois da chuvia, non? Pero o único partido, con todas as diferencias que queiran e tal, creo que o único partido que aguanta desde aquela sigue sendo a UPG. E con todo, digamos, o que eso supón, non? Quer dicir que quer dicir, como núcleo irradiador, non? E iso é por algo. En primeiro lugar, pois é curioso que se poda decir, bueno, é que o PC tiene unha tradición, o nacionalismo, digamos, de esquerdas en Galicia, pois sempre estamos dicindo, bueno, estaba Quintanilla e a Unión Socialista Galega, estaba non sei que, bueno, non había, pois estaba Luis Soto, sí, que foi por aí, pero non había unha tradición de, digamos, de nacionalismo de esquerda, de nacionalismo marxista, non? Entón, o mérito daqueles rapaces que eu sempre que estaba escribindo e tal, tiñame que decir, bueno, esta xente tiña 20 anos, 20 e picos anos, non? Houbo quen me dixo, precisamente da UPG, que me dixo, bueno, o mellor tamén deso veu certa falta de madurez que percorre todo a historia do tema. E, o mellor, sí. Pero era xente de 20 e pico anos, ben é certo que os 20 e pico anos de antes son os 35 de agora, pero tiña que pensar que a cada momento esta era xente de 20 e pico anos, que non é que só que arriscara a súa vida, porque a edad en que arriscas a vida son os 20 anos, sino que cargaba entre sí co proxecto de loitar ca ditadura, loitar ca esmagadora presión que supoñía pois, o PC, comisións, etc., con todas os matices que se queira poñer, en certo sentido gañaron, non? Hai outra cousa tamén curiosa, non? Facendo un pouco o listado, penso que de toda aquela xente na UPG debe haber unha, dúas, tres persoas. Poñámoslle 5, non sei. Na presentación en Santiago estaba Suevos e dixo, non, hai máis. Bueno, ben, e hai xente que se non ten carné, pois é porque debe moitas cuotas e non convén agora recuncar. O certo é que, pese a todo, algo que me asombrou, non? É que de todos eses 50, os que, digamos, a vida e a ideoloxía e os afectos levaron a moitas beiras, bueno, non tan distintas, pero a beiras distintas, solo un ou dous
se pode decir que non manteñen a ideoloxía, os principios que daquela tiñan. Bueno, que é o natural de valar dos tempos, non? Cousa que é rara, porque, bueno, estamos afeitos a que Pina López Gai pois viña da joven Guardia Roja, como se chama este del Foro La Toja, o este que está tan estragado, o ministro este catalán, Piqué, viña de Bandera Roja, quer decir que o mundo está inzado de xente que pasou a xuventud pues, jugando ao comunismo e amargando a vida a los demás, imagino, e despois poñéndose do lado da xente de orde, non? É curioso, dos 50 e pico, dos 50 entrevistados, sin falar de militancias, non hai xente, digamos, que cambiara de chaqueta, non? É algo tamén que me parece raro e que me parece destacable, non? Tampouco é, sabedelo vos, tampouco é que se leven todos ben. Posiblemente se os metemos nunha sala aquí, pues pasaría aquilo de la cúpula del trueno, ¿no? Dos entran, uno sale. Pero bueno, nós conseguimos meter a 20 e pico no baixo do restaurante, como era aquilo, Porta da Gamboa, e bueno, en fin, que non... Casi. No, bueno, non pasou nada, é dicir, pagou cada un incluso a súa parte, todo eso, non pasou nada, non? Pero sí, pero é algo para min destacable, non? E que para min, máis que a propia... Vamos a ver, eu penso que a figura de Reboiras estáse quitando un pouco o apresto, por así decirlo, o almidón que tivo, bueno, normal que o tivera, por outras cosas, porque había que, digamos, bueno, pues eso, protexer, ou había que facer pintadas, había que facer grandes murais para, bueno, en principio, por un mínimo principio de xusticia, digamos, histórica, non? Pero penso que está un pouco perdendo o apresto, non? Está perdendo o apresto no sentido de que, bueno, estáse vendo non só polo libro, é dicir, eu penso que o libro, a virtud que ten, aparte de que é barato, creo que, digo por se hai alguén que está dubidando en se comprar ou non, a virtude que ten é que tamén está abrindo camiños para outras interpretacións, aparte, digamos, da canónica, da de sempre, etc, etc, non? Abriu, por exemplo, o camiño de que, máis ou menos, agora, ao pegar, máis ou menos, asume o recoñece que aquelo de facer un grupo armado que se fora a chamar Irmandiños ou non era unha cosa só desde o punto de vista logístico, non? Senón facer un grupo armado, como el de los, home, non como el de los demás niños, así que se dedicara a ir contra a xente, pero sí un grupo armado, non? Cousa que antes non estaba máis ou menos no libro oficial, non? Ou que, bueno, ou que cousas como o secuestro da Condesa de Fenosa sí estaba no bueno, digamos, no plan e si pasou polo comité, polo executivo, non? Como di Paco Rodríguez, non me fixo especial ilusión, pero non dixen que non, non? Eu penso que, en ese sentido, si se quere, a partir, digamos, dos camiños que se abren aquí, pois, pódese ter un pouco unha visión máis amplia desta etapa, non? Unha das cousas que nos plantexamos é, temos claro que onde empeza isto, empeza en Imo en 1950, pero onde acaba? Se acabara só ca morte de Reboiras, quedaríanos fora, aparte un pouco da represión e, sobre todo, desde o punto de vista, non sei se histórico, pero si, digamos, do tema narrativo moi importante que foi o cárcere e o intento de fuga aquel tan evasión a Victoria, non? Pero sin fútbol, que se registrou. Seguir hasta o punto xa, digamos, de Consello de Forzas Políticas e tal, xa de meternos nun sarillo que non viña demasiado a conto, porque aí Reboiras xa non pintaba nada, non? Entonces decidimos facer, digamos, a morte e as consecuencias, non? Que crítica ou que autocrítica deberíamos facer?
Bueno, como non somos moi de facer autocrítica, fixéronos autocrítica outro día, por exemplo, e hai cousas que temos que, nunha segunda edición, corrixir, como que a pintada que fixeron Elvira e Reboiras en Coruña cando foi o 25 de abril, vivan os militares portugueses, puxeron vivan os militares portugueses, con X, isto cesa a nota, que é importante, por si tal. Bueno, cosas dese tipo. Posiblemente os aquí presentes serán cousas máis importantes que decir de aí non recollestes ben o que había que recoller. Pero para min o libro o que ten é precisamente o que ten de homenaxe a unha xeneración, non? Independentemente de que se conta a vida de Reboiras, que ao fin e ao cabo foron 25 anos dun rapaz que deu a vida pola súa nación. Independentemente deso, é un pouco unha homenaxe a unha xeración. De feito, máis ou menos, houve que en informacións houve quen criticou, que dixo o de Reboiras despista, porque en realidad non é a historia de Reboiras, é a historia de toda aquela xeneración, non? De xente que, digamos, que ergueu o estarivel, non? Eu quero decirle un pouco a xente ca que falamos e tal, os presentes e os ausentes, os que lle podan vostedes pasar o tema, que, vamos, estou moi orgulloso de ter falado con eles, estou moi contento de que accederan a falar con nós e que foi, para un rapaz como a min, unha experiencia realmente moi agradable e moi formativa ter acceso a todos os recordos desta xente. E máis nada, que imagino que aquí, non sei se preguntas haberá, pero reflexión seguro que cae alguna. Sí, hombre. Sí. Eulino, gustoume. Quizá podía engrandecerse un pouco máis con moitas aportacións. Gracias por nunha reseña que facedes aí de min, por facerme un ano máis xoven. Eu nací no 45. Logo hai unha data aí, penso que errónea, pero é lógico ademais, no ano 69, a manifestación que se fixo pola Gran Vía, polo centro central, non foi o 1 de maio, foi o 30 de abril. A consecuencia dela, 3 compañeros precisamente iban diante miña a 3 metros, Benavides, Belarmino e Villar, foron detidos casi ao final do seto alá nas travesas. Fixemos un peche na iglesia dos jesuitas aquela noite, en solidaridade con eles. Digo que non ten demasiada importancia. Si se facía o 30 de abril é que nos anos 60, finais dos anos 60, facelo o 1 de maio, non sei por qué, era dificilísimo. Non era festivo, entón a mellor era por eso. Non sei por iso, porque os grises aparecíanche en todo lado. Entón fixose o 1 de abril, fixose non manifestación, senón como unha andaina. Íbamos de 3 en 3, de 2 en 2 e tal, pero ainda así chegaron os grises e a social, e os primeiros que colleron, que foron estes 3 compañeros precisamente, pois só detiveron. A represión era tremenda, non se permitía absolutamente nada, o sea, todo o que se facía era así. Por lo demais, gustoume polos datos que dades persoales de Reboiras, digamos, o Reboiras íntimo, non o Reboiras, dades moitos datos, algúns os conocía, outros non. Eu conocí a Reboiras de Solallo hasta o ano 72, de Solallo. No ano 72 conocino personalmente, e no 75, un mes antes de que o mataran, máis ou menos, estábamos no Asteleiro de Freire, estábamos precisamente con un problema noso ali, laboral,
e pedimos axuda ao daquela aínda incipente só. Vi o compañeiro José Ángel García Méndez, que tamén había sido despedido no 72 de Freire, é un home desconocido. Logo resultou que era Reboiras, enseguida o coñecemos e tal. A aprovisionarnos de otavillas, en fin, o que necesitábamos para o problema. Por certo, saliu ben, ganamos en aquel momento, en xulio do 75, e nos enteramos poquinho máis tarde con gran sentimento do Reboiras. En definitiva, o libro gustoume. Ya podía ser máis completo, Bueno, aparte, se xa o comprou... No, é curioso da policía porque hai cousas... Bueno, o que é unha desgracia que neste país, por exemplo, non haxa os arquivos que debe haber. Eu entendo que, claro, que a policía ou queimara o que queimou ou que non levou Villarejo, vamos, pero porque claro, os papeles así que demos atopado dos informes policiais son paveros de todo, non? O sea, a descripción dos membros da Asociación Cultural de Vigo, o tipo, polo que decían ali máis peligroso era Alfonso Álvarez Ganda, que era filocomunista, non? Camilo non é unha persona de orden e tal, pero Alfonso Álvarez Gándara era, vamos, na descripción que poñían ali parecía el máis rojo de todos. E é certo que claro, que tontos non eran, porque decía, estos así non están aquí por la cosa cultural, pero bueno, de momento non pasa nada hasta que non empiezan a aparecer obreros. Tiñan máis ou menos razón, non? Mira, podo che facer unha pregunta? Acabo de chegar. Sí. Outro día estuve nunha presentación dun libro e falaban sobre, bueno, o libro vai sobre o franquismo. El decía, a día de hoxe ainda non podemos saber as listas de todos os fusilados, as listas dos represores, e decían sobre Moncho Reboiras que ainda non se podía saber a verdade sobre o seu caso porque ainda había documentos que están clasificados como secretos. Bueno, non sei se hai algo... Nós contamos aí no libro que intentamos falar con algún dos policías que participara no operativo, non? Que creo que chegou a haber 200. Non tampouco el cerebro, sino como nunha expresión que utilizábamos, o que estuvera ao cuidado dos cabalos, que nos valía, para ver algo de... Non, chegamos a localizar un en Monforte, por certo, que Monforte é unha cousa reiterada que aparece moitas veces aquí, pero non quixo falar. Bueno, non sei, o abogado si tuvo acceso un pouco, claro, dentro do que era, claro, as autopsias eran daquela maneira, pero bueno, non hai moito, sobre a morte de Reboiras non hai moita dúbida do que pasou, é dicir, pode haber dúbidas sobre iba armado ou non iba armado, que bueno, que posiblemente sí, de que hai xente, de que, bueno, por Luis Ríos dice que non lle vira a pistola. Disparar, por exemplo, non está claro que chegara a disparar ningún tiro, siquera, non? Isto que puxeran aos periódicos así con se oyó un tiro solitario e despois non hubo nada máis, eso foi un invento da policía para intentar facer creer que se pegara un tiro, cousa que non tiña ningún tiro por diante, non? En fin, pero non hai moito misterio. Ahora, evidentemente, claro, aquí isto de que de pronto pases dun réxime a outro e todo desapareza ou non, que decir, penso que Villarejo ou quen sea debe ter unha chea de cousas, non, ainda. Sí, é unha cosa que apuntas respecto das torturas, os represores, chama a atención cando ás veces falamos digamos, como chamada transición, como se conformou e o que supuso de botar terra ou esborranchar aquelas partes que menos podían
o que máis podían facer ruido nese proceso exemplar, de escoitar de algúns dos aquí de presentes que durante anos se cruzaban con Waldo López Mazaira, se non me acordo mal, era así o nome, A Pita de Pesqueiras, era ese. home sinistro, con mans manchadas de sangue de distintas persoas, torturador recoñecido en Vigo, e que nos anos 80 cruzábase con moitos dos que sufriran as súas torturas, non? Entón ábrese tamén esa reflexión, igual que nos temos da guerra, se se abren fusilados, que abrir as feridas, que todo un asuste de contas. Pero eu pregúntome se os que fan esa reflexión dese lado, en algún momento farán a reflexión do outro lado, do que sinte unha persoa cando se atopa de fronte ao seu torturador, non? E que esa persoa nunca fose inhabilitada, que esa persoa pudese cobrar unha pensión ata o día da súa morte, que esa persoa a ninguén lle pudera unha asamblea de veciños do seu edificio saudar ou convidar a un café, etc. A mellor era unha excelentísima persoa no outro lado, non? Pero que implicará para todas as persoas que pasaron polas súas mans saberse que non foron reparadas, non? Por iso digo que, como decía ao principio da miña intervención, a memoria histórica non é o 36, a guerra e tal, é que aquí hai moita xente que non necesitan placas ni monumentos, pero si o recoñecemento do que fixeron, non? Entón, bueno, este libro en parte é un intento, non sei se é o máis célebre posible, pero si un intento. E as accións que se facían, tamén falaba, no, da Asociación Cultural Pereiro, creo que hai unha detención o 30 ou 31 de Nadal do 68, non? O 69, que deteñen a Antonio Bernárdez e a Ferrín pola campaña das pegatinas Liberdade para Galicia. Por un motivo así, un 31 de Nadal, creo que era, non? 30, 31 de Nadal. No, o 24, ou era o 24 de Nadal, ou era o 31, vamos, data sinalada. Data sinalada, Sí. E foronos coller, levar a comisaría, interrogalos, etc. ¿no? É dicir, como decía o compañeiro, é que non se permitía ni poñer unha pegatina. É algo que temos que tratar de facernos desa idea. E despois outra cousa que tamén me parecía importante, que non se comentou, foi a relevancia de todo o que se imprimiu naquel tempo, non? Eses textos para debater de xente nova que se está formando, e o que falaba tamén Pereiro de que se están educando e formando no nacionalismo marxista, que eles están lendo dos clásicos e traendo a realidade galega. Non eran exclusivamente militantes, tiñan que ser militantes de Carné da UPG. Falaba, creo, por exemplo, do atraso económico de Beiras, outros textos que aparecían no PSG, toda a literatura que se escribiu, na literatura no bo sentido, que apareceu no Fouce para o movimento labrego, no? De Muñiza, que morreu antes de sacar o libro, para quen tivemos a oportunidade de entrevistar. Que, por certo, un momento, unha cuestión, un momento importante. Como lle chamaban? Marcial ou Marcelo? Os que aquí estaban... Marcial, Marcial desde logo. Marcial, porque Sí. a miña muller díxome Marcelo, e outro día díxome Elvira que era Marcial. Pues, Marcelo non creo, porque era Caetano, non, Marcelo Caetano non... non. Marcial, eu penso que era Marcial, pero bueno, tampouco é un tema maior, non ten maior importancia. Ten, eso yo... Bueno, sí, esas cousas. Disculpa. Sí, xa non sei onde iba. Ahora xa me quedé con Marcelo e Marcial. É importante, te dedicamos o libro, joder, Sí, pues sí que verdad, estamos... Sí que menuda credibilidad. Bueno, o tema da prensa, ¿no? Desa importancia de todo o que se foi publicando, que ás veces tamén hai que pensar que todo aquilo que se publicaba era de difícil proceso de elaboración, de impresión, e incluso aquí contamos algúns datos, ás veces, da dificultade para conseguir folios, ¿no? Tamén se contou unha anécdota de cando se iban a pedir paquetes grandes de folios, había que dar explicacións de para que se pedían paquetes grandes de folios. Isto, claro que para a xente como a min, que xa nacional no 84, facer ese exercicio de poñerse naquele momento e pensar que vas a unha librería a pedir un paquete de folios e que tens que dar o teu nome, Sí, bueno, pero isto pasado. Na librería Buen Jesús de Lugo. Bueno, tamén se conta aquí cando se intervén, ¿no?
como era a librería Virgondouro. Virgondouro, bueno, en Vigo estaba a librería cultural, que foi o primeiro fornecedor, un dos primeiros, non? Despois estaba, efectivamente, Virgondouro, pero na estrada tamén. Había que, aquilo non era un paquete, eran caixas, Claro. eran caixas. O sea No, que, pero a Pavón denunciaron o obispado, porque la librería Buen Jesús, como su nombre indica, claro. era do obispado por comprar 1000 folios. Se fose hoxe, igual e tocaba a Gonzalo e a Maribel, caralho, poñer os paquetes. Pues pagábanse, pero había que ir por eles. Eu comparo a dictadura española, o sea, a dictadura e a guerra, entre comillas, a comparo coa caso de Alemania nazi. Vixo que ali desapareceron símbolos, non se fixo ninguna familia rica, e aquí somos intocables. Entón, si Alemania é democracia, eu me pregunto que é isto. Bueno, ali Hugo Boss e os Krupp e todo eso tampouco saíron moi perxudicados do cambio, pero bueno, efectivamente a nivel formal hai diferencias, pero bueno, a diferencia fundamental é que ali perderon unha guerra e aquí non. Aquí, pois, como me dixo unha vez o fillo de Mario Soares, nós derrubamos unha ditadura e vosés non. Iso é unha diferencia sustancial para todo, vamos. En cuanto de o que decía Xurxo o outro que se encontra co represaliado, bueno, hai un par de películas boas sobre eso. Eu, sinceramente, se non tiña conciencia cando daba hostias, menos a vai ter cando despois, pero efectivamente non é de deixar de sentirse no lado un pouco perdedor, non? Da vida, non? Sí, sí. No, por favor. No. Que eu falo demais, en xeral. Que va, venga. No, vamos a ver, o que se... no, a respecto do que falaba Xurxo de como formarse, claro, hoxe por hoxe, pois, quero ser asambleísta pensamiento panecoico. Bueno, oye Gonzalo, ti de Gastón Panecoico que tes por aquí? Podes, digamos, as ideoloxías ir a un supermercado, non? Antes, eu recordo que me decía Raimundo Patiño que antes, que incluso os libros de pintura eran clandestinos, o sea, Kandinsky ou Paul Klee, e que non podías ver os cuadros porque eso era, como dirían os nazis, arte degenerado, non? Entonces, claro, era unha penuria tal que, por unha parte, o mellor favorecía o eclecticismo, non? Un pouco de Mao por aquí, un pouco de Hoxha por allá, pero por outra parte, é que era unha penuria total, non? O que era a formación, non? O sea, era imposibilidade total, non, porque de feito facíase, non? Pero de facerse. Aquí había que reivindicar tamén un pouco o papel de xente como Patiño e é curioso porque hoxe dices, bueno, a xente que leía sempre en Galicia e que leía ao mesmo tempo a teoría das nacións de Stalin, eso como casaba e tal, bueno, pois ao mellor eso tamén era un pouco, gracias a eso había eclecticismo, non? Pero era un mérito maior precisamente desa xente, non? Desa xeneración de facelo lendo a luz dunha vela sin que ninguén se enteraba nin que lías moito, conseguir os libros, era realmente é difícil ahora pensar que no resto do mundo, pois eso, os Beatles xa se separaran, pronto creo, e aquí estábamos aínda con esas andrómenas, non? Bueno, pero a día de hoxe podes ter todos os libros que queiras, pero vexo que o nivel cultural da xente a día de hoxe é máis baixo que nos anos 80. No, bueno, eso depende de en que círculo se mova un, pero... Pero fala da masa en xeral. Non sei, o mellor tamén é exceso de oferta, non sei, pero eu creo que non. É dicir, nos 70 éramos todos moi rojos e moi tal, e pois resulta que non éramos tantos, non sei.
Sí, acabamos, si non, si tal, digo por si algún ten libros, que aproveite que firmados a mellor valen máis despois no segundo. Eso sí.